A partir do día 15 de setembro, o sector hostaleiro galego terá que axustarse a unha nova norma. A Xunta vende a aprobar a proposta do Comité Clínico, que aposta por diferenciar os locais en dous niveis. En función do grado de meticulosidade, de exemplaridade, de rigor e de asepsia dos locais, en Galicia a hostalería ten un protocolo que dá seguridade aos consumidores, aos clientes e ao total da población. E o que pretende é que ningún local deba pechar por completo con independencia da situación epidemiolóxica que se poda vivir no territorio onde se ubique. Os establecementos situaránse en dous niveis de restriccións. En función das medidas que apliquen fronte a COVID-19, terán máis ou menos capacidade. No nivel 1 será do 50% no interior e do 75% en terraza. Son os locais que cumpren requisitos mínimos, distancia de 1,5 metros entre mesas. Exposición pública dos aforos permitidos do local. Medidor de CO2 con anotacións como mínimo cada 4 horas. Máscaras cirúrxicas para o personal que se deben cambiar cada 4 horas. E 2 horas de formación en protocolos COVID para o persoal. Os de nivel 2 poderán recuperar as barras. Estes locais son os que cumpren con requisitos superiores e poderán abrir co interior o 75% e a terraza o 100%. Sempre que a barra sexa de utilización individual de un cliente ou, se o cliente vai acompañado, ten que ir a consumir nunha barra cun convivinte. A distancia mínima de 1,5 metros xa non é entre mesas, senón entre persoas das distintas mesas. En segundo lugar, un rexistro de clientes, só para restaurantes. En terceiro lugar, un medidor de CO2 continuo. E disporán de máscaras FFP2 para aqueles empregados que así o requiran e facilitaralle probas diagnósticas cada 7 ou 14 días, dependendo da situación epidemiolóxica. Nos dous niveis, o horario de peche mantense na 1 da madrugada. Ademais, a Xunta establece un terceiro nivel, o de seguridade, que se aplicará en casos extraordinarios. Por unha situación epidemiolóxica imprevista que conleve unha ocupación hospitalaria notable. Neses territorios, concretamente no territorio onde se produza, pois sí que poderíamos actuar activando o nivel de alarma, o nivel de seguridade, nese caso actuaríamos xa con un protocolo distinto. Dende o Goberno Autonómico defenden que o novo documento é froito das conversas mantidas co sector durante o verán. A intención é traballar agora na redacción dun novo protocolo pro ocio nocturno que entrará en vigor en outubro.